consuman estos 50.000 euros, que nos sirva para poder habilitar unha partida orzamentaria nova que permita no vindeiro ano todavía colocar unha partida maior para que se desanime a participar neste programa de incorporación ao novo mercado de alquiler de vivendas baleiras. En todo caso, o Concello de Vigo dotará pouco, pero é máis do triple do que fai Galicia para todo o conxunto de todos os concellos de Galicia. Por lo tanto, vamos, nos salimos si establecemos esa mesma regla. Exactamente. Ademais, en outros concellos, dende logo, non se aplican medidas para promocionar a vivenda.